nas viaxes como mestre, como pedagogo de don Olimpio, case desde a raya, desde Tui, sempre tirando cara ao baño do seu nacemento, pasando para a estrada da súa adopción, e onde realmente se confirmou coa súa dona e coa súa familia, se confirmou estradense, pois tamén aquí, desde Bea, tamén a Figueroa exerceu o seu magisterio, pero tamén a súa grande paixón, a súa paixón polo teatro. En ambos os dous sitios, o teatro de don Olimpio era totalmente imprescindible. Pero non só no centro, senón a través dos moitos teleclubs desta provincia, sobre todo, en que el, por cada tempada, alá ia cos seus cadros, cos seus grupos de teatro, sempre a facer as súas representacións. Eu recordo un éxito enorme, pois en Borraxeiros, ao lado da Golada. Ali eu estaba de mestre con el, e ali houbo a representación, e aquela xente agradeceu dunha maneira extraordinaria a presenza do grupo de teatro que se chamaba, eran de Bea, evidentemente, pero corría polo grupo de teatro de don Olimpio. Era imposible discernir unha cousa da outra. Iban perfectamente xuntos. E tamén logo xa en Figueroa. Pero don Olimpio non somente se orientaba ao teatro, orientábase tamén á historia, orientábase ás tradicións, orientábase ás adiviñas, aos refráns, aos costumes. Velo pola estrada sempre coa súa libreta debaixo do brazo, sempre escoitando, sempre á espreita de incorporar algo novo, e así as súas biografías, e así as personalidades que incorporou á historia do noso povo. Pois moi ben, no seu último lugar, donde estivo, donde sempre mantivo uns lazos de moito cariño e moi afectivos, hoxe tamén recordo don Olimpio o seu colexio CEIP de Figueroa. Se ven aquí, verdade? Pois sí, para ser hoxe 26 de novembro non hai queixo. Menos mal que neste momento non chove. E o frío aguantamos ben. Sí, pero bueno, calor non vai. Mira, e xa tomaches as pastillas? Sí, agora, non me biches? Non. E onde vai Marisa? Vai levar a na estrada, que hai teatro no principal. Ah, o teatro, que me dá a min ser protagonista dunha obra. E ti que tal estás? Home, pensei que non me ibas preguntar nunca. Bastante ben, a verdade, pero teño os triglicéridos polas nubes. Pois tes que coidarte, que calquera día levamos un susto. Ai, sí, coidarme. Pero os anos non perdoan, inda que nós non somos tan vellos. Non, mírate ben ao espello, a ver que che di. Pois que me vai dicir? Que estou feito un chaval. Sí, xusto vai dicir iso. Parece que foi onte cando nos coñecemos, e xa vai unha morea de anos. Que me dis, miña Ruliña? Parece que te estou vendo con aquela blusa beige e unha saia azul cando che coñeci nas mallas da tua aldea.
Si, te acompañabas a teu pai, que era o dono da máquina. Eu tamén me fixei en ti, parecíchesme guapísimo. E aínda son ou non. A min gostaba mo do noire que tiñas cando lle metías o centeo e pensaba que me dera a min estar tocando esas mans tan bonitas que tanto me enamoraron. E aquel pelo recollido baixo co sombreiro e o mandil que tamén che quedaba. Cala, cala, que aquel día xa non dormín de noite pensando en ti. En quen serías? Eu preguntei, sen que se notara moito, se tiñas mozo. Ti sabes que esas cousas non se preguntaban tan directamente? E cando me dixeron que non, púxeme moi contento. Sí, pero non nos vimos ata que chegou a festa da parroquia e ti andiveches a buscarme. Antes as mozas tiñan que esperar a que os homeselles declarasen. Nós non podíamos dar o primeiro paso, considerábase indecente. Aquelas festas as que íamos camiñando e volvíamos para casa andando tamén. E ben contentos. Sí, máis contentos do que está a xuventude agora mesmo. Ainda que os tempos non estaban para ter soberbia. Oe, que che parece se chamamos polos veciños para charlar un pouco con eles? Está ben, e de paso xa quedamos para ir mañá á feira, que é mércoles. Voulle mandar un WhatsApp aos de García, a casa de Ribadavia e aos de Canicó. A ver se sei. Pouco. Estábamos vendo os supermarkets, depois de tantos anos desaparecido, trouxemos tamén os nosos cuñados. Dorina máis eu estábamos falando de como eran os bailes de antes. Nós xa somos máis vellos, pero ainda nos acordamos ben de como eran esas festas. Sí, eu son de Codeseda, nos íamos a de festas ao panadeiro, andando dentro da casa e íbamos unha hora. Pois, en Souto de Bea había un salón. Levaba 2 horas chegar dende Codeseda, pero iso non iba a ser un obstáculo para que foramos. E vos onde iades? Cando nós íamos bailar, xa había na estrada a Sala Gradín. Iso xa era outro mundo. Un local moderno no que nada tiña que ver cos lugares nos que se celebraban os bailes nas parroquias. Aí ven Marisa, apura, que chamamos polos veciños para charlar un pouco con eles. Que tal estades? De que falades logo? Estamos lembrando vellos tempos. Ti, como ainda és moi nova, non sabes os traballiños que pasábamos os vellos para ir de festa. Si que o sei, que mamá ten contado que ia ao baile de Rubín, concretamente ao Salón de Sequeros. Dunha vez que contrataran a un acordeonista que chamaba Chucho de Droáns e que os mozos comezaron a pelexar. Como armas, empezaron a arrincar a madeira do chan e ao final foi todo abaixo. O acordeonista dixo que ese sitio non volvía máis. Si, estou no vendo. A quen se lle ocorre tirar con todo? Tamén contaches que unha vez estaba desde festas patronais e chegou a nova de que un veciño acababa de falecer. Así é, entón a música cesou e a festa deuse por rematada. Todo o que tiña que ver coa morte producía moito respecto. E non pensedes que os bailes se semillaban os de agora. Por exemplo, tiña que haber unha pequena separación entre a parella. E sabías que as mozas ian acompañadas polas nais e entraban xuntas no local? A medida que ia tendo calor, as fillas levaban as chaquetas das nais para que tiveran conta delas. E estas de paso vixiaban que todo estivera correcto. Eu tamén lembro que as mozas levábamos zocos para ir polos camiños e os zapatos finos poñíamolos despois da festa ou no baile. Que presumidos erades a pesar das dificultades. Había poucos recursos económicos e o pouco que tiñamos había que cuidalo. Nos anos 60, os da zona de Curantes, Olives, A Somoza, Lamas e Rubín íamos a de Borraxeiros. Nos anos 50 contaba papá que os de Bea ian ao Salón de Souto. E nos anos 70 estaba La Perla, en Cuntis. Sabedes que no teatro principal non se podían celebrar bailes porque estaba prohibido bailar baixo coberto? Menos mal que ao final a situación se arranxou e finalmente poideronse facer. Tampouco se escoitaba o himno galego no medio da misa, o día da festa. Estaba prohibido pola censura. Daquela empezaron a triunfar unhas orquestas famosas, pero o que máis abundaban eran os grupiños pequenos de música. Tocábamos de oído e ás veces íbamos tocar a outros lugares. Gustábanos e ao mesmo tempo ganábamos uns cartiños, que non nos viña nada mal. Cada un bailaba como sabía, os dos que nos gustaban eran os pasodobles.
podemos olvidarnos das bandas de música tan representativas das verbenas galegas. Na historia tiñamos dúas, a municipal e a cultural. Nos anos 50, contaba papá que os de Bea iban ao Salón de Souto. Nos anos 70 estaba la Perla en Cumbre. Que diferenza! E diso fomos pasando nos anos 80 e 70. As salas de discoteca, Gradín, Nicos, e quen non lembra da Leno. Sabedes que sempre remataban co tema imaxe deste mesmo cantante? Nunca tal cousa se vira na estrada. E cando sorteaban unha fiesta na Lennon, ali xa non se cabía. E aquelas pantallas gigantes, cos vídeos das cancións, nunca tal viramos. Sabedes cal era a miña canción favorita? A ver se vos soa. pasamos a viceversa, o enredo, a troula, o sucursal. As zonas vellas da estrada enchíase de xente os sábados á noite. Tomábamos algo nun sitio, despois noutros. Estaban a tope. Aínda que outros, seguimos sendo fiéis. As discotecas que aínda non pechan. A Condesa, Santa Clay. Movíamos as cadeiras como tolas e tolas. Pasámonos moi ben, aínda que fora facía frío, chovía cántaros, nos estábamos moi cómodos dentro bailando, tomando unha consumición ou comendo unha hamburguesa. O caso era divertirse, pero agora hai moitos máis recursos para pasar o tempo. Pero daquelas, sin móviles, internet, ni moitos cartiños, o sitio onde nos juntábamos todos e podíamos ligar eran estes bailes que foron evolucionando do que son agora. Agora bailar é moi raro. Parece que está explotando. Antes ninguén
ou soa. Agora xa non fai falla ter parella. Sí, Dorinda, pero sabes que che digo? Que aínda me emociono cando penso no que sentía ao bailar contigo. Xa é tempo que non botamos un bailiño xuntos. Vos animades vos tamén? Miña Rula, bailamos.